Moi ben, boa tarde, benvidas e benvidos os da banda de Laíño e os da banda de Lestrobe que están aquí a nosa esquerda. A verdade é que é un gustazo ver a librería Cartabón. A frase podería rematar aí, pero ademais engadimos pois cheas todas as cadeiras de amigas e de amigos para asistir o que sempre é unha festa, o acto de presentación dun libro. Un libro, ademais, dun autor que debuta con esta primeira novela, primeira de moitas, porque, bueno, logo falarei de Marcos e explicarei porque irei primeira de moitas, pero veredes que van ser moitas. E tamén o debut, polo menos connosco, da ilustradora de Lidia Noconoko, que, bueno, pois fixo un traballo excelente, será tamén o primeiro de outros moitos. Unha ilustradora que, como editores, nos apetece moito que siga traballando con nós. Unha gran ilustradora e que non escribe mal, dou fe, porque a pobriña castigouse en algún momento da súa vida, debeu ser nalgúnha etapa de alguna clase de problema mental grave en asistir a algún dos obradoiros literarios que o impartía, viñaría a escribir e non o fai nada mal, pero tamén é unha gran traballadora do mundo da ilustración. Bueno, Marcos López Concepción presenta hoxe este libro aquí na librería Cartabón, a quen un día máis pois reiteramos o noso agradecemento, xa non só por acollernos, senón pola militancia entusiasta que sempre demostran alrededor do libro en galego. Convén poñer esas dúas palabras en grande, do libro e do libro ademais en galego. Marcos López Concepción hai un ano e pico aproximadamente envíame a novela, esta Pituxa, fantástica nena da caca de ouro, escrita por un bolígrafo, e envíame ademais cun correo destos que desanimarían a calquera editor a lerse a novela directamente, non? Querido Francisco, el tamén se machacou nalgún obradoiro comigo. Querido Francisco, envíoche esta cousa que escribín, non creo que valga moito, en confianza, ti dime o que che parece, se non che gusta non me vai parecer mal, non penso en ningún momento que isto poida editarse. Bueno, vamos, se vende de maravilla este home, non? É dicir, necesita un curso de mercadotecnia urxente, Marcos, non? Bueno, eu imprimín aquela novela, puxen ali cos 1000 millóns de exemplares e de atafegos que sempre son máis dos que un pode atender, e houve un momento no que empecé a ler este libro, Pituxa, a fantástica nena caca de ouro, escrita por un bolígrafo. E, bueno, así como en outras novelas hai que intervir moito, hai que suxerir cambios, hai que sinalar que determinados personaxes pois non hai moita verosemellanza. A verdade é que aquí ímolo manter en segredo, non vamos a dicir Marcos e eu as cousas que eu lle pedín que cambiase, que ele e eu sabemos o porqué, en todo caso non afecta o que é a estructura interna. Eu quedei cautivado por esta historia e dixenlle a Marcos ademais que é unha historia que íamos publicar en Árbore de Océanos, pensando no chanzo máis alto dos cativos, pero que esta é unha novela e a primeira reseña crítica que saiu xa o sinalou así, coincidiu con aquelo que eu che dixen aquel día do mes de xullo por teléfono, cando che dixen que a Editorial Galaxia ia publicar esta novela, e é que é unha novela que leen as rapazas e os rapaces, pero é unha novela que os adultos lemos e lemos tamén descubrindolle máis cousas, non? Un libro que se titula Pituxa, fantástica nena da caca de ouro. Hai unha palabra que é a que máis chama atención a todo o mundo, non? E non é ouro, precisamente. Pois, e ademais con esta evidentísima ilustración, non? Lidia Noconoko estivo especialmente inspirada para crear a imaxe de cuberta. Dixen de Lidia que sexa unha imaxe que chama atención. Vamos, está clarísimo, non? Se nos van os ollos aí a ese Q fluorescente, non? É absolutamente dourado que ten esta cativa. Bueno, pois, quen lea esta novela, quen se meta dentro dela,
o que vai encontrar en primeiro lugar é unha historia extremadamente divertida, porque é unha historia moi divertida, non? Non imos destripala, nin imos facer, hai que decir en todas as presentacións, vamos a ver se é obrigatorio dicir en algún momento a palabra spoiler, non? Entón, xa dixo dita agora, non imos facer un spoiler dela, e desde unha historia moi divertida e conta a historia dunha familia que perde a súa casa e que lle andan detrás os banqueiros, non? En Televisión de Galicia outro día falaban desta novela, non decían banqueiros, decían señores malos. Vamos a pensar que non hai aí mala intención, que non se atreveron a decir que eran os banqueiros os que causaban o problema, eran señores moi malos, non? Bueno, pois esa familia perde a súa casa. Bueno, os adultos e as adultas estamos dando esta novela xa noutra clave. Sabemos que se está a falar dos desafiuzamentos, sabemos que estamos a falar da inclemencia e da crueldade do sistema. Vostede non pode pagar a hipoteca, vostede perde a súa casa e o que acontece a partir dese intre xa non é o meu problema. Pero que é o que acontece cando esa nena desa familia que perde a súa casa ademais ten a extrañísima e inexplicable facultade de cando procede a como digo isto finalmente, sin usar o verbo, obrar as súas naturais deposicións. Estou asombrado a mí mesmo, foi o Speedy Fen que me destes antes, moitas gracias. Como vedes, provocan este tipo de cousas, pois resulta que fai ouro. Bueno, pois de súpeto, esa familia que é escoria, que é marxinal, que non importa o que suceda, de súpeto esa familia é interesante. E concretamente esa nena, non? A partir de aí, pois desenvolvese un cambalache absolutamente divertido, daría para unha película de animación maravillosa e moi divertida. E isto é algo que lle pedimos á literatura infantil, non? Dicía o sempre lembrado Agustín Fernández Paz que a boa literatura infantil é a que tamén gozamos os adultos e as adultas. Bueno, pois este é un caso claro de boa literatura infantil. Os nenos fan a súa lectura e os adultos facemos esa outra lectura totalmente distinta. E direiche que está a piques de empezar a ler a miña filla, que cumpliu 9 anos o martes, pero bueno, como lle acontece a todas as nenas e nenos que son moi lectores, pois llegas a ler cousas de outros trazos de idade tamén a ler. E claro, quere ler porque viu aí esa palabra máxica, non? E non eu quero ler xa este libro máis que outros, non? Ese é o libro, sí. A verdade é que é un acerto comercial tamén, non? Bueno, estou seguro de que ela fará a súa lectura, eu como adulto fixen unha lectura totalmente distinta. Por rematar, dixen que esta primeira novela que publicamos na Editorial Galaxia de Marcos López Concepción, estamos absolutamente convencidos de que haberá unha segunda, unha terceira, unha cuarta, e haberá moitas. Coñecín a Marcos hai moito tempo, cando, pois eso, igual que Lidia, nun evidente estado de enaxenación mental, decidiu vir a ver se aprendía algo comigo. Non tiña nada que aprender, porque despois dos 10 primeiros minutos e despois de ler o primeiro que xa escribiu, eu entendín que estábamos diante dun escritor. O único que faltaba era que a vez fose un escritor con obra, e a obra xa está aquí e de la gozar moito. Presentámola agora e imos facer moitas edicións, Marcos, porque realmente a novela merece. Mais nada, moitas grazas, e agora xa quedades en mans da ilustradora de Lidia Noconoco, que ten algo que contarvos tamén sobre o proceso de creación destas ilustracións. Moitas gracias. Pois, sí, a verdade é que, bueno, eu non sei se porque aínda sigo coa enaxenación mental ou non superei esa fase. A mí a palabra esta tamén me fascinou cando Marcos me pasou por primeira vez o texto. Entón, por suposto, pois estaba encantada de participar neste proxecto. Como dixo tamén Francisco, eu son bastante noviña nisto da ilustración. Entón, claro, o primeiro que faz cando dis, bueno, isto é un proxecto serio, hai unha editorial detrás, etc., xa non é solo para min, que fago, non? Pois tiras un pouco do que aprendiches de como se fan estas cousas. O primeiro que che din, pois, lee o texto, por suposto, interioriza un pouco, recolle un pouco os datos principais dos personaxes e empeza a bosquexar. Bueno, pois nada, o proceso basicamente, pois eso, o primeiro ler o texto, interiorizalo, sinalar, marcar un pouquiño acerca dos personaxes, te faz un pouco o bocetiño, pode ser primeiro escrito e despois xa con debuxos dos personaxes principais.
Despois pasas un pouco a seleccionar as escenas que che gustaría que representasen esa historia, non? Estes son uns bocetiños de Pituxa. Pituxa, bueno, era unha nena pobre, pero era unha nena feliz. Mentre tivese chocolate, claro, que comer, pois era unha nena feliz. Pois iso dá unha persoa que é sinxela, non? Unha persoa sinxela que ademais ten un toque aventureiro por todas as aventuras que vai ter que pasar despois. Nada, tiña claro que máis ou menos o peto é un pouco representativo destes nenos que saen a aventuras, non? O tema do parche no pantalón, pois a súa pobreza, e despois o toquiño este do chicho medio pluma, que fose así un pouquiño india, pois tamén para darlle ese toque aventureiro. Por aquí temos algúns bocetiños dos papás. O maior reto que teñen os papás é a diferencia de estatura que teñen, non? Bueno, xa veredes, xa se anuncia aí no principio, esa característica física que teñen os papás, esa era o maior reto, non? Que tiñan estes personaxes. Empezou, bueno, sendo un poquinho así, casi queda un pouco avó, máis que pai, e despois, bueno, puxenlle pelo. Importante o pelo. Bueno, aquí un pouco como funcionan en conxunto. Como vedes, eso, o maior reto desta parella é a súa diferencia de estatura e de complexión, non? Entón aí quizáis o maior reto que ten. Esta sería a seguinte protagonista da historia, Dona Isaura, os primeiros bocetiños. É unha persoa maior, pero é unha persoa moi áxil. Xa veredes aí na historia por qué. Ten, bueno, quixen facela un pouquiño anatómicamente como un proxectil, non? Xa veredes tamén por qué. Aquí o temos funcionando coa resto da familia, vedes que é un personaxe moi pequerrecho. E tedes apuntado tamén o porqué do proxectil. Vale, aquí está o señor malo malo. Vale, como o señor tal malo malo, pois eso, ten a súa pose típica de banqueiro, o seu barrigón de boa vida, bueno, un toque equino que marcaba tamén o guión. Este outro personaxe, Felipín, sería o personaxe feo feo. Está o malo malo e o feo feo, que está máis espigado, máis encorvado, en contraste co outro personaxe. A policía bancaria, a autoridade bancaria. E por aquí algúns bocetiños dos nenos, non se ve moi alá, bueno, dos nenos que van a acompañar a Pituxa nas aventuras súas. Vale, é importante tamén, cando se deseñan personaxes, poñelos nalgún momento xuntos para que en ningún momento, cando se construen as escenas, que despois sepas como funcionan uns aos lado de outros, non? Que proporcións teñen uns con respecto a outros. Como vedes, a máis pequerrechiña é Dona Isaura, das máis altas é a mamá, ou o Felipín, vale? Por aquí andan os nenos. Vale, todo isto antes de montar escenas é importante coñecer ben os personaxes e así, as súas proporcións, etc. O seguinte paso que se fai pois é a selección de escenas. Tes ben pautado dende a editorial cantas escenas tes que facer e seleccionas pois ao longo do libro as máis interesantes, as que máis chicha poden ter ou as que mellor conten a historia, non? Para facer as escenas, eu, por exemplo, o fago máis ou menos en 3 pasos. Primeiro fago un bosquexo do que vai a ser a escena. Normalmente isto fago digitalmente, cun lápiz destes digital, directamente no ordenador, porque é máis fácil separar figuras de fondos e porque podes manexar os tamaños dos personaxes, darlles a volta, etc., con moita facilidade. Quedan así uns trazos feotes, pero bueno, te chegan para visualizar a escena. Unha vez que a tes xa decidida, pois o pasas a lápiz, a limpo, e o último paso sería xa, neste caso tamén digitalmente,
darlle cor e texturas. No caso das ilustracións interiores é unha soa cor, no caso da portada, pois a 4 cores. Os ensino así tamén rapidamente para deixar xa o protagonista da historia que nos fale o que son os... como queda o lápis, así sen a cor, porque aí vais a ver todas rematadas. Quizás un pouquiño de brillo demais, se perden algúns trazos de lápis, pero bueno, por aí algunha das escenas. Os nenos, os amigos de Pituxa. Non sei se isto é medio spoiler ensinar así as escenas, pero bueno. Se a partir da escena do coche se así, Sí. Nalgúns casos se pode incluso eso, facer por separado que son os fondos da figura, non? E despois o unes. Pero bueno, por aquí os bocetiños xuntos. E, bueno, pois nada máis. Pois moi ben. Pois un aplauso para a ilustradora. Sen dúbida, o proceso de ilustración dun libro infantil pois é crucial, non? Xogámonos moito os editores a hora de encargarlle o traballo a unha ilustradora, a un ilustrador, porque pode non funcionar, e é crucial que funcione porque na literatura infantil pois ten que dialogar no máis posible o espírito, a música do texto co que logo vai ser o aire que teña a ilustración. Entón, neste caso queda claro que foi un traballo concienzudo e moi ben feito. Marcos. Bueno, pues dar as grazas a Cartabón por acollernos aquí na súa casa, dar gracias a Lidia por acompañarme, gracias á presentación de Francisco, e por apostar pola historia, a todo o equipo de Galaxia, e grazas a vos por estar aquí, porque, bueno, a caca pode ser de ouro, pero tamén o tempo pode ser de ouro, entón agradezo vos que estés aquí todos. Eu, en principio, falaría da historia, teño moitas cousas que decir, a ver se me acordo de todas. Falando un pouco como Jesulín, non? Que todo comparaba cun touro. Eu vou comparar ao libro que teño aquí, a Pituxa, con un río, non? En este río van dar varios regueiros, varios afluentes que teñen que ver e que ocasionaron que este libro fora adiante. Os regueiros máis recentes, próximos á desembocadura, cando o libro se publicou, pois seguramente serían os obradoiros que fixen, un deles con Francisco Castro, fixen outro con Marta da Costa e outro con Clara do Rosso. Son 3 autores, por certo, da Editorial Galaxia, agora iso cae. Son 3 persoas que, bueno, que dentro do que é autor, que sempre ten aí unha falta de confianza no que fai, non? 3 autores que me encheren de gasolina para que pudera sacar a historia adiante. Tamén foi importante, ao final de todo, antes de sacar o libro, un grupo de xente que nos juntamos, que hai algunha persoa por aquí, que fixemos así como un club de escritura, non? Intercambiábamos os escritos, dábamos opinións, e tamén eles foron parte importante. E foi parte importante tamén, hai na Galega un programa que é Diario Cultural, que ten os sonigramas, e nesos sonigramas hai uns sons sen palabras, e ti tes que inventar unha historia, non? E, bueno, a raíz de presentar, Cogallo de presentar aí varias historias para esos sonigramas que saíron escollidos, tamén, bueno, o depósito ese de confianza quedou para arriba, non? Quedou cheo, aínda que, bueno, nos escritores ese depósito sempre despois se pode valierar e vai un pouco así según vai o tempo, pero, bueno, foron os últimos motivos máis recentes para que bueno, eses afluentes deran lugar a este libro. Mais atrás, no curso de arriba, máis para arriba, pois habería dous mestres que me deron clases no Instituto Meixueiro, daquela hora é o Instituto Carlos Casares. Un deles foi Leandro García, que ten que ver con Galaxia tamén, foi traductor de Galaxia, que me deu lingua galega, e outro tamén é moi coñecido, que agora é o presidente da Fundación Rosalía de Castro, que é Anxo Angueira. Que Anxo Angueira e Leandro pois animaron moito a escribir en galego, a ler moita literatura en galego, e eu
enganchei con moitos libros que estaban fora do que era o temario habitual que se estudia en segundo, en terceiro ou en couda aquela. E aparte, Anxo Angueira é unha persoa moi vehemente, moi apaixonada da literatura, e o que conseguiu tamén que enganchara coa literatura como un instrumento de supervivencia, non? Que é unha cousa que ti tes falado nun artigo, a literatura, a ficción como instrumento para, como kit de supervivencia cando andas polo mando, cando andas cunha brúxola, pois a literatura, a ficción pode servir para relacionarnos coa xente e para autocoñecernos, non? A literatura de autoaxuda, eu creo que a literatura en xeral é de autoaxuda. Indo máis para arriba no tempo, no curso ese do Río, non? O que atopo son historias que sempre se contaron, pois, na miña casa. Na miña casa sempre se contaron historias de todo tipo. Moitas delas escatolóxicas, non? Que non lle vai gustar que anda por aí o meu irmán que diga eso mellor, pero moitas delas sí que eran escatolóxicas, e de todo tipo. Eu recordo, sobre todo, a miña avoa, que é un lugar común acudir á avoa, pero a miña avoa como unha gran contadora de historias. Ademais teño a miña avoa algo que é como unha persona que tiña un pé na ficción e outro pé na realidade. A miña avoa era cortadora de aire, cortaba o aire, non é que se dedicara eso como profesión, pero sí que de cando en vez iba algún neno por ali a cortar, o choraba, iba ali cunha moeda, lle facía unhas cruces e se andaba. A miña avoa conectábame co pasado, porque a miña avoa contaba moitas historias da Guerra Civil, e moitas moi duras, e a miña avoa tamén pois contaba as cousas dun xeito moi especial, porque cando contaba unha historia, ela adornaba moito, facía moitas digresións, facía moitos, contaba todo con moitos pormenores. Por contar unha delas, que eso que me conecta un pouco con ese mundo de ficción que tiña ela na cabeza, contábame que atopar unha vez a Santa Compaña, e non o dicía como pode dicir calquera persoa, dicía, sí, eu ven a Santa Compaña, e ti dicías, sí, a Santa Compaña, non, ela dicía, eu estaba ali no campo da fulanita e tal, na estanqueira, e iba pola costa, e viña de traballar, facíase de noite, mirei 3 mulleres que eran 3 señoras moi vellas e que se escoitaban uns murmullos, entón adornaba todo. Pois dicía, e esas señoras marcharon, e ao cabo de 3 días na casa onde estaban esas señoras morreu alguén. Entón todo eso son historias que vou acumulando, vou metendo aí no depósito da imaginación dende hai tempo. E de xuntar historias, pois pasamos algo así, que como de ir xuntando historias na casa, pasamos en un momento determinado a coleccionalas. Entón eu o que fago moito é, pois desde hai moito tempo, non sei por qué, coleccionar historias de todo tipo. Eu recorto periódicos e vou metendo esos recortes nesas caixas que vedes aí. E aparte tamén teño moitas libretas, hai un pouco de xeito caético, isto é unha mostra delas, onde hai moitos apuntes, recortes, etcétera, etcétera. Entón chega un momento que isto é inviable telo na casa porque debaixo da cama non colle todo isto. Bueno, aí tedes uns exemplos desas cousas que teño nesas caixas. E pasamos a era digital, que se agradece, non? Da era analóxica de ter todo aí en papel, chega un momento que teño os navegadores todos cheos de links, e coa chegada do Facebook, este un que abrín hai pouquiño, anteriormente tiña outros e tal, e, bueno, sirve para clasificar, poñer historias. Hai aquí xente que me sigue polo Facebook que coñece algunha destas historias, e que o Facebook ten as súas cousas boas e malas. A cousa mala do Facebook a mellor é que é moi efémero, non dedicarlle tempo, porque dedicarlle tempo todo o que che gusta, ao final hai que dedicarlo, pero sí que o Facebook é moi efémero. O que sí que o que ten tamén é que é moi agradecido en canto que estás moi en contacto coa xente. Entón hai unha noticia de calquera cousa, bueno, hai moitos exemplos, e a xente comenta, di, como me gustou, e aparte, bueno, me permíteme a min como a hora de escribir algo, facer un microconto mellor, e que a xente de xeito inmediato, pois, faga aí comentarios, pois me gustou, non me gustou, que trapallado, ou que se sabe. Hai, entre todas estas historias, aquí facemos un paréntese, unha que é esta, que hai moita xente que lle fai un seguimento e me está a dicir, pero contanos máis desta historia, isto é no cemiterio ali de Puseiros, da miña parroquia, Lavadores,
todas as semanas aparece no nicho unha pedra cunha frase. E así desde hai pois 2 anos. Eu fotografiei pois algunhas delas, non todas. Aí vedes, pois, ratatatá, María Antonia, saes dun souto e meteste noutro. Eu supoño que isto eran frases da persoa falecida que dicía e que unha persoa que a quería moito vai ali e pois ella deixa nunha pedriña, non? E aí va unha moi graciosa que vas levar unhas que eu supoño que decía esta señora, non? Entón esta é unha desas historias que me gusta subir ao Facebook, que a xente comenta moito e que despois a min, e aquí pasamos a outra parte da charla, a min, estas todas as historias, a min gustame levalas de algún xeito despois as historias de ficción. As historias de ficción teñen non sei, un 85% de ficción, pero sempre hai algunha cousa que sae da realidade. Entón, dentro de Pitusa, sen facer pois destripar nada, dentro da Pitusa, sí que hai unha serie de cousas, de historias que conto que teñen relación con cousas que son reais, non? Eu tiña nesas caixas de que amosei antes. Por exemplo, aquí xa destripamos. Por exemplo, aquí falo do traballo que tiña Doroteo, que é o pai de Pitusa, que é o traballo que perdeu, que era entrar dentro dunha cama con un pisama e quentarlle a cama pois ao ricachón que entraba despois na cama, non? E isto, claro, vos decides, isto é inventado por Marcos, que ten moita imaginación. Bueno, eu teño imaginación, non? Pero isto, vos que diríades? Xa mirachedes antes, pero vos que diríades? Que é certo? Pois si existe un hotel no Reino Unido que ten 4 estralos ou 5 ou 6 que, bueno, que ten aí ese home que se mete na cama. A foto, bueno, será inventada, non? Pero hai un señor que está contratado que se mete na cama, sae pa que entre o cliente que este quentiña a cama. Despois teñemos a Dona Isaura, que para min é, bueno, no libro falo que no pasado ela traballaba no circo, tiña unha nai que era trapecista, ela foi muller bala. Eu inspirei-me nestas mulleres afoutas do mundo do circo. Ten un pouco de Supergran, que é a superaboa dos tempos de GB, non? Os que sodes de Yo Fui a GB, pois recordades esa serie, que é unha señora que cando tiña poderes máxicos facía así cos dedos, non? Como se estivera nun concerto de rock. E logo tamén, pois, Pipi, que é un personaxe pois increíble. Hai outra historia que conto que, bueno, que a nai de Pitusa atravesaba as cataratas do Niágara, e hai unha historia tamén moi querida por min, que os que sodes do Facebook igual a miraches, que a desta señora, que é Annie Taylor, que ten 73 anos e que non é que lle gustara, non ten aí un bocoi porque lle gustara o viño tinto, senón que ela nin transportaba o viño tinto polo río, polo Missouri, senón que ela o que facía meterse dentro dese bocoi e tirarse polas cataratas para gañar cartos, non? Contanse máis historias, por exemplo, de que levou un golpe Isaura na cabeza e que despertou falando con acento francés. Non sei vos que pensades, eso pode ser certo ou non? Sí. Sí? Pois, mira, adivinaches. Increíble, golpease a cabeza e desperta falando noutro idioma. É un medio serio, que a CNN. Sí. Se o di a CNN. Se o di a CNN ten que ser certo. Hai outra historia que conto que hai unha rapaza no circo que lle saían tomateiras polas orellas. Entón non sei se eso pode ser certo. Ti que pensas? Estou absolutamente convencido de que sí. Sí. Seguro. Bueno. Anillos en lavar as orellas. Neste caso non eran tomateiras, pero é un caso dunha nena china que a pobre que lle saíron, todo acabou ben, porque pon aí desagradable, pero todo acabou ben, que lle saíron en castelán chamase diente de león, en galego son mesacáns, creo. Pois esas flores que lle sopras e a semente vai polo aire. Hai a historia da nena do dente extraño, que é a historia do dente de ouro, que bueno, que aí ten outro medio serio, que é o ABC, que conta o insólito caso do neno que tiña un dente de ouro, que neste caso non é algo contemporáneo, senón temos que remontarnos a 1595. Aí fala de que hubo unha consunción de planetas e que
Eso a un neno lle saiu un dente de ouro. Esta historia de Pitusa, e vos que dirías que pode haber unha nena que... Seguro. Seguro? Pois nestes casos hai outro personaxe, Felipiño, que explica se é posible eso, e di que hai nun laboratorio de Canadá unhas bacterias que fan a caca de ouro, e hai unhas bacterias que transforman iones en ouro macizo. Hai un libriño aí que é onde saca isto, que é unha historia personal das bacterias, que di que os seres humanos estamos cheos de billóns e billóns de bacterias e que non se descarta esa posibilidade, pero bueno, certo non é, non existe, hai fallaches. E temos outro personaxe que é o malo da historia, que ten ese casco aí fenomenal que lle debuxou Lidia, que son unha imaxe fantástica, que está inspirado un pouco en Don Gilito, eu son fan de Don Mickey, e tamén inspirado un pouco en este personaxe malvado. Aquí podíamos poñer moitos, pero bueno, porque ten aí esa cobiza, ten esa porta de ouro e diamantes aí abaixo que é fenomenal, aí estás aí sacando esas fotos, es lo mejor de lo mejor estar aí diante desa porta. E depois temos un montón de nenos, para non pararnos máis, que teñen un montón de actitudes, de superpoderes, que, bueno, algúns outros non, están sacados da realidade. Hai un que me quedei corto, que Manolo fala sabe 15 idiomas, e preparando a presentación do libro, pois atopei que hai un traductor da Comisión Europea que sabe 32 idiomas vivos e sumando os que xa non se falan, 47. E aquí acabamos, non quero falar máis, sí que é certo que todo o que dixen é mentira, todo o que dixeches ti é mentira, porque eu non escribín o libro. Sabémolo tamén. Escrita por un bolígrafo. Está escrito por un bolígrafo que atopei nunha tenda de antigüedades, así que esquece de todo o que dixemos hasta agora. Eu, como explico ao final do libro, este bolígrafo atopei nunha tenda de antigüedades, empezou a escribir el só. É posible que este bolígrafo sexa un dos primeiros bolígrafos que se inventaron por este señor, que era Ladislao Viro, que tiña moitas profesións, hipnotizador, periodista, vendedor de automóviles, tiña registrado 32 inventos, e cando facía publicidade do bolígrafo dicía que era automático. O sea, que cando di que é automático é que non hai intervención humana, que pode escribir o bolígrafo perfectamente el só. É lógico. Entón, pecho. Sí. Escribe con tinta, sí. Máis nada, pecho a intervención dicindo que un rapaz que dixo: bueno, todo o libro está moi ben, pero eso do bolígrafo non mo creo, a ver, amósamo. Eu dixenlle, para que o sepas, que estaba na caixa forte da Editorial Galaxia, vale? Pois nada, a partir de mañá reforzaremos os sistemas de seguridade, porque podemos imaginarnos todo o que pode sair dese bolígrafo, non? Bueno, absolutamente genial a presentación. Ben, pois damos aquí por rematada esta presentación deste libro, que non é unha caca, senón que é unha maravilla de... Sempre quixen presentar un acto de dicir estas palabras, sí, continuamente. Bueno, en realidad publicámoslo só por iso, non hai outro motivo. Bueno, máis nada, moitas grazas a todas e a todos por estardes aquí, a Lidia Noconoco por un traballo tan estupendo, e a Marcos, pois, emprazalo para que siga escribindo e que pronto nos agasalle con outra historia que será un placer de ler. El queda aquí para asinar eses exemplares que vos agora ordenadamente ides mercar. Moitas grazas.